Aparcar en vilas como Ribeira vólvese máis complicado co paso do tempo. As poucas prazas de estacionamento súmase á carestía que moitos veciños ven nos parkings públicos, unha situación que dificulta a moitos deles o acceso ao casco urbano. Moverse en coche é case unha necesidade para moitas persoas, mesmo dentro do casco urbano de vilas como Ribeira. Un dos grandes problemas ao que se enfrontan os condutores é aparcar o seu vehículo. A falta de prazas de estacionamento non gusta a moitas persoas, condenadas a dar interminables voltas polos municipios buscando un sitio para o seu automóvil. Moitos veciños de Ribeira aseguran que nesta vila, de non ser polo espazo portuario, non sería nada doado estacionar o coche. Home, non é moi fácil porque se tuéramos que depender ou non tuéramos, por exemplo, digamos, a zona portuaria sería moi complicado, porque aínda que algún se fixo algún aparcamento para disaudir a peña de que se metera polo centro, son insuficientes. Eu penso prácticamente todo é por hora, que a min pareceme ben, porque senón no centro non poderías aparcar nunca, porque hai xente que utiliza a rúa para aparcamento propio, claro. Entón hai poucas plazas de aparcamento, a verdad que sí, para o volumen de coches que hai. E se é para un recado de nada, o que si está ben son esos de 10-15 minutos, ¿no? Que podes deixalo, e que a veces se teño que coller unha cousa, imagínate na farmacia, unha cousa que sei que acabo pronto, podo utilizalos. Pero bueno, solo en esas circunstancias, se o queres deixar máis tempo, te estás condicionado a ese hora e media, que insisto, a mí pareceme ben, porque se non hai coches, por exemplo, antes vivía no Malecón, entón ali sempre hai xente que o deixaba o coche, mellor toda a semana e non o movía. Algúns destes veciños apuntan á planificación urbanística como culpable do problema. Moitos edificios históricos de Ribeira non contan con garaxes propios, polo que os seus habitantes deben estacionar o seu coche durante largas estancias na rúa. A maioría dos edificios antigos non teñen uns baixos con garajes para polo menos a xente que vive neses pisos. E iso contribuye a que, por exemplo, mesmo o edificio da Caixa de Ahorros, o máis grande de Ribeira, pois non ten baixo para ter garaje. Para sufragar este problema, o Concello traballou arreo acondicionando o estacionamento da Praza do Centenario para adaptalo e acoller o maior número posible de vehículos. Unha medida ben vista polos condutores que, aínda así, exixen máis acción neste campo ao goberno local. O parking aquel do Centenario cuns precios moi baratos que dera solamente para cubrir os gastos de mantenimiento e que houbera un personal ali que para, digamos, que a xente tuvera un sitio accesible ao centro andando e máis cercano, porque sabes que cando se ven aquí a Ribeira moita xente fai compras. Entón, o detalle ese de ter que non poder acercar o coche, pois que estea o máis cerca posible. Mais para ser un sitio pequeno pareceme caros para deixar o tempo, non? Eu uso bastante ese tipo de recursos, non? Entón, cando baixo, como non sei o mellor se vou estar hora e media, e máis, a veces nos sitios de hora e media non é doado atopar sitios, o sea, praza. O que nunca terá solución, por moitas alternativas que den os concellos, será a actitude dos condutores. Moitos lamentan ter que ver vehículos mal aparcados a diario que dificultan o tránsito e o estacionamento de moitos outros. Hai un déficit moi grande do que é a educación cívica. Aquí é máis, por desgracia, en moitos outros sitios. Aquí pasa iso moito. Outra cousa que debían que o Axuntamento, digamos, o equipo de goberno debía entender era que nas zonas peatonales poñerlle, como hai noutras cidades máis grandes que estas, poñerlle uns horarios de descarga, digamos, para os que teñen que repartir cousas. Non sei porque non estou fixándome eso, non vexo eu demasiado eso, pero tampouco estou fijándome si o que están en minusválido ou discapacitado, pois ten a tarxeta ou non a ten, e tal. Si a veces ocorre que atopas a xente en doble fila así, pero bueno, como calquera outro sitio.